Fernando Varela presentó esta mañana los cambios que se van a producir en la agrupación de Protección Civil. Acompañado por los jefes de la policía local, los bomberos y la propia agrupación, recalcó que este servicio depende directamente del Concello, que se aprobarán unos nuevos estatutos en el Pleno Municipal y que habrá una convocatoria de elecciones a la Junta Directiva de la agrupación cuando se aprueben esos estatutos. Mientras tanto, el concejal habló de las nuevas medidas. Supresión da quenda de noite das ambulancias, porque na actualidade non se está a botar man deste servicio. A media de intervencións é de dous mensuais. En caso de catástrofe pública, o responsable de Protección Civil ten previsto un sistema de aviso a través do 112. Con esta medida, evítase que as instalacións de Protección Civil se utilicen para outros fins distintos ao seu cometido, xa que na actualidade estanse a celebrar festas, comidas e outras reunións sin ningún tipo de control municipal nun edificio público. Xunto con esta medida, pecharanse os dormitorios, taquillas e armarios persoais, xa que o Concello de Ourense non pode responsabilizarse das pertencias persoais que alí se gardan e que poden ser de toda índole. Segundo, as dietas que ata o momento se están pagando en efectivo aos voluntarios da sección de ambulancias, ou sea, as dietas das ambulancias, serán aboadas a partir de ahora en bonos de comida e cena en dous restaurantes da cidade. Fernando Varela también recalcó que las intervenciones de la Agrupación de Protección Civil de Ourense en otros concellos limítrofes tendrán que tener autorización de la Concejalía de Seguridad Ciudadana. Mamá sempre acerta. Pra min acertar é fácil. Sempre elixo Abril, o meu aceite de oliva de confianza. Garantía de sabor e calidade. Abril leva alegría ao meu fogar. Acerta sempre con Abril.